Repican as campás na parroquia de Santa María do Castro, en Cervantes. Os veciños celebran por todo o alto a inauguración da súa capela restaurada, que está ubicada a carón dun dos castros mellor conservados da provincia de Lugo. Estamos orgullosos do que fizemos. Está aí para ver. E que foron os veciños os que fixeron posible que a igrexa, que se atopaba en estado case ruinoso, luza ahora así. Cada familia aportou 900 euros, un esforzo económico que mereceu a pena. Sí, mereceu. A verdade é que sí, porque iso estaba moi deteriorado, estaba todo caendo. Por dentro a restauración tamén foi completa. Novo teito, novo mobiliario e chan renovado. Os que aquí se bautizaron téñeno moi claro. Este é un palacio comparado al de cando la conocí yo. O bispo de Lugo foi o encargado de oficiar a misa de inauguración, que non se quixo perder ningún ferigrés. Pero ademais do aspecto religioso, a capela xunto ao castro forman un conxunto con un gran potencial turístico. Somos privilegiados, porque o temos, outros moitos quixeron non o ten. Vai conxunto a iglesia ahora co Castro de Santa María, que é o lugar máis visitado, penso que de Cervantes. Calquera que pase por Cervantes me pregunta polo Castro. E todo ubicado nun contorno natural privilexiado, que fai de Santa María do Castro un dos lugares máis atractivos dos Ancares.